Capítulo 2. 14 anos despois. Dende aquel desafortunado incidente transcorreron 14 largos anos. O mar da Ferralla presentaba unha cor máis cobreada e Porto Feluxe medrara considerablemente. A mediados de xullo, nun día no que o calor era sufocante, unha pequena mosca saíra do interior do corpo dunha pescada que podrecía ao sol. A mosca voou rúa arriba, cada vez máis alto, e suaba, e cheiraba a peixe putrefacto. Buscando unha sombra, pasou por debaixo dun par de balcóns, esquivando unhas poucas arañeiras moi ben situadas. E entón chegou ao seu destino, unha ventá aberta nunha habitación onde non daba o condenado sol. Pero como o obxectivo das moscas é molestar, alí había unha cama, e na cama un bulto tapado por unhas sábenas negras. Do bulto asomaba unha mata de pelo vermello, e entre o pelo había unha cara na que había un saínte onde deterse a descansar. Así que a amiga mosca aterrou, tras un par de voltas en círculo, na punta do nariz da moza que ali dormía. E nada máis pousar as súas patiñas, un longo brazo tensouse, abrindo a man ao máximo, e como se de un resorte dispuxese, saiu disparado, facendo puré a mosca sen chegar a rozar o seu propio nariz. Abriu os ollos e suspirou profundamente. Outro eterno día na súa vida. Con cara de resignación, sentou na cama, facendo renxer todos os osos do corpo, que parecía unha tatuaxe percorría toda a súa columna. Tratábase dunha especie de liña temporal na que había unhas pequenas marcas cicatrizadas. 14 sumaban todas. Mirou á súa esquerda e levantouse devagar. Veña, Elvis. Pois resulta que Elvis era o seu amigo fiel dende facía un par de anos, un simpático e valente moniño que lle regalaran para non se sentir sempre tan soa. Ademais, era un mono moderno, que non quería ser menos que a súa dona, así que ali estaba, cun aro no nariz e 3 nas orellas, ademais dun bonito guecho rubio platino na súa pequecha cabeciña. Dormía nun cofre forrado de veludo vermello, cunhas poucas moedas de ouro, que eran o seu tesouro. Asomou a cabeza, non moi contento, pero cando Olivia lle tendeu a man, sacou a preguiza e trepou felizmente polo seu brazo a instalarse no seu ombreiro dereito. A moza dirixiuse á primeira porta que había á dereita, o que era o baño, xa que co transcurso dos anos, aínda que en ocasións excepcionais limpábano, máis ca o baño dunha casa, parecía o do bar dunha estrada secundaria que levaba a un pobo desolado pola peste a principios do século pasado. Mirouse no sucio espello, que limpou previamente co antebrazo, e detívose en cada detalle da pel. Aínda que non aparentaba máis anos dos que tiña en realidade, ela podía ver engurras e marcas do paso do tempo. Levaba un gran aro no nariz, ademais de varios pendentes nas orellas, e tatuárase 2 xes baixo o seu ollo esquerdo, e 2 marcas de guerra, unha en cada meixela. Aparentaba unha rapazadura, en realidade érao, a pesar de ter un gran corazón para as persoas que lle importaban realmente. No seu corpo tiña moitas máis tatuaxes, buratos e cicatrices que calquera outra moza da súa idade non tiña, pero ela sentíase marcada dende a infancia e, por que non facelo visible? Pese a todo, nunca perdera a esperanza nin as ganas de vivir. Non como a seu pai, que dende que a súa muller fora asasinada, toleou, refuxiándose no alcohol, no tabaco, algunha que outra droga, e incluso en mulleres que el chamaba de menos usos ca os panos. Deixara a piratería, o barco encallado na praia, e levara para casa a 3 dos seus piratas: Rafael,
que estaba con eles dende antes de que a súa muller falecera, e Cristóbal e Stephanie, que convivían con eles facía uns cantos anos. Meteuse no que quedaba de bañeira e abriu a billa. Elvis continuaba no seu ombreiro, pero ela, cun suave xesto, colleuno coas dúas mans e deixouno nunha esquina. Mirouna un anaco e ela devolveulle a mirada cun doce sorriso. Cos restos do xabón que estaban pegados nas paredes da destruída bañeira, enxaboouse como puido, tanto o seu corpo como o do seu amiguiño. Uns minutos despois xa estaban fora, e ante a falta de toallas tiñan que deixar que os seus corpos secasen ao aire e ao sol. Así que, tras sacudirse uns segundos, volveu ao seu cuarto. Colleu uns pantalóns curtos vaqueiros e a primeira camiseta que apareceu. Enfundou as botas, colocou o cinto e a este engadiulle os complementos oportunos: un sable, 2 coitelos e un trabuco. Deixou para o final a súa máis preciada prenda, unha capa que confeccionara facía 4 anos coa axuda de Rafael, toda ela feita de plumas de corvo, con 2 cráneos destes, un en cada ombreiro. Olivia era unha moza doce, pero a xente que coñecía sabía que non tiña medo a nada, que era capaz de arrancarche a cabeza dun golpe se lle facías algo que a prexudicara. Nunha ocasión, xogando con Rafael aos médicos, os de verdade, querían operar a Cristóbal, que era o pobre que facía de paciente. Así que Olivia sacou un coitelo e o seu paciente puxose nervioso, empuxándoa para que non o tocase. Ela enfadouse e cravoulle o coitelo nun costado dicíndolle: "Se foses un bo paciente, nada disto houbera pasado. Agora vas ter que operarte de verdade, se non queres pasar o resto da tua vida con órgano menos." Coa súa dozura e agresividade xuntas, o por a capa de corvo xa estaba completa. De feito, chamábana Corvo, porque era un arma de destrucción masiva destes. Din que os corvos son aves difíciles de exterminar, xa que ao disparar poden cheirar a pólvora para sair voando antes de alcanzalas. Pero Olivia tiña unha escopeta especial, adozada no seu interior con xugos de salmón e vísceras de tenreiro, camuflándose o cheiro da pólvora co da prea. E aquelas aves gustabanlle, atraíanlle a súa plumaxe, o seu voo tranquilo, os seus berros, os seus osos. Ela mesma disecara 4 e colocáraos un en cada esquina da súa cama, coas ás abertas, como se se tratase dos seus anxos da garda. Por último, e porque con ela sentíase moito máis protexida, colleu unha gran espada que atopara facía un tempo no porto, ou máis ben roubara, e colocouna nas costas, nun oco especial que tiña a capa para portar dita arma. Saíu ao corredor de novo, xa espelida e vestida, e o seu colega con ela, agora xa entre o cranio do corvo e o da súa dona. Non mirou ao chan polo que, ao dar 2 pasos, pisou unha botella de whisky que lle fixo perder o equilibrio un segundo e non puido evitar blasfemar. Colleu a botella, que aínda contiña 2 ou 3 tragos, bebeuna e lanzouna contra a parede, facéndose 1000 anacos. Baixou as escaleiras. Ao pasar por diante do salón, tivo que deterse a mirar de novo. Deitada, de costas, nun sofá coberto por unha horrible funda, había unha muller, totalmente espida, e outra no chan, e ao seu redor, varias botellas de alcohol baleiras. Olivia non dixo nin pensou nada, pasou de largo. Entrou pola porta da cociña e abriu a neveira. A ver que hai por aquí. Tes fame? Preguntoulle a Elvis e este afirmou coa súa bonita cabeza. Vaya merda. Outra vez a neveira case baleira. Que noxo de casa.
Terei que ir eu outra vez a... Non puido acabar a frase porque alguén os interrompeu. Hola, nena. Olivia asustouse e deu a volta toda presa. Sentada na mesa da cociña estaba Stephanie, que era en realidade un home, un travestido, namorado de Onyx, que en ocasións servíalle de consolo, e que polo menos a súa presencia naquela casa era algo máis, pois de vez en cando limpaba algunha botella dunha esquina, recollía algún borracho do piso ou facía a comida. Que é o que queres? A Olivia non lle agradaba a súa presencia e sempre lle dicía que marchase daquela casa, xa que a poñía moi nerviosa e dáballe, en fin, noxo. Cariño, reláxate, véxote tensa. Non tiveches un bo despertar, verdade, Ceo? Íase achegando mentres falaba e estaba a piques de tocarlle un brazo. Nin se che ocorra tocarme. Dixo Olivia sacando o trabuco e apuntando a súa consumida cara. Nin me volvas chamar cariño, nin ceo, nin toda esa merda que soltas por esa sucia boca, porque xúroche que a próxima vez vouche voar a cabeza e ainda lle fago un favor á humanidade. Miráronse fixamente un rato, desafiantes, ata que alguén máis entrou na cociña. Olivia! Stephanie esbozou un sorriso de orella a orella, deixando ver os poucos dentes que as drogas lle deixaran na boca, e dun saltiño dirixiuse á porta. Ali estaban Onyx e os seus dous homes. Que formas de lle falar son esas? Por riba do que nos está axudando, e Basti é incrible. Non sei para que me esforzo contigo. Pero a ti que che pasa? Formas de lle falar? Que queres, papá? Seguir finxindo que aquí non ocorre nada? Crees que espertar cada día no medio de suciedade e descoñecidos é vida? De verdade o crees? Ver como a túa propia casa se derrúe un pouco máis cada día, que teu pai é cada vez menos persoa. Asegúroche que non é agradable. É atoparse con sorpresas novas e noxentas, claro, é... Stephanie abrazou a Onyx e murmuroulle que se tranquilizase. Desagradecida. Aínda por riba de che dar un teito baixo que estar, unha cama para dormir, darche a vida. Sabes o que che digo? Que ben sabes onde está a porta, non si? Fai anos que non pinta nada nesta casa. Non entendo como estando tan a desgusto aínda non marchaches. Houbo un longo e incómodo silencio. Onyx miraba fixamente a súa filla con expresión de rabia, mentres Stephanie o facía con burla. Cos ollos enchéndose de lágrimas, Olivia reaccionou e empurrou a Rafael, que ocupaba case toda a porta, pero este agarrouna con forza do brazo. Sóltame. El mirouna como sempre o facía e soltouna. Olivia virouse de cara a seu pai, contendo as bágoas. Tiñan que haberte matado a ti, non a mamá. Volveu mirar a Rafael con tenrura. Abriu a porta da entrada e cerrouna dun portazo. O pirata da media lúa negra tatuada na fronte quedouse mirándoa. Deixa, verás canto tarda en volver. Dixo Onyx. Cando Olivia tiña 5 anos, nunha noite tormentosa, seu pai chegou a casa cun dos seus homes ferido dun disparo no peito. Marta era enfermeira, así que preparou as súas cousas para atendelo. E o home non ia só. Con el estaba o seu fillo, que o levaba a case todas as viaxes xa que era orfo de nai. Ese rapaz de 13 anos era Rafael. Tras a intervención, Olivia e Rafael fixéronse moi amigos. Nalgunhas viaxes el quedaba coas dúas mulleres e coidabas, en especial a Olivia, que sentía que debía protexela coa súa vida. Os anos pasaron e el seguiu ao seu lado. Sen a súa compaña, Olivia non tería as ansias de vivir que aínda mantiña. Tras morrer seu pai, Onyx recrutouno e pasou a ser un dos seus homes. E aínda que xa non se vían tanto, queríanse e desexaban que chegase a seguinte ocasión de verse. Pero esa vez a que marchaba era ela e, a pesar de non soportar a idea, sentía que debía facelo.